Moi boas, lobeiristas. Chegamos a fin deste ano pandémico de 2020 que para moitas persoas sería para esquecer, máis coido que a nivel youtubeiro e pola parte que nos toca, ven de ser un ano moi bon. Citando a miña amiga Nelly, ningún ano me ensinou tanto como a este. E como non, tocaba facer resumo do ano. Mais este ano non imos facer como a sempre, senón que o imos facer polo orde do que a vos máis vos gustou. O vindeiro ano veñense remodelacións na canle, remodelacións de deseño. Así que agardo que esta sexa a derradeira vez que tras dicir dentro indo... Non, para. Que tras dicir iso, vexades isto. Agora sí, dentro intro. Alobeira Today. Imos primeiro de nada cun pouquiño de números. Comezábamos o ano sendo 357 lobeiristas e a día de hoxe pasamos de 800, abraiado de que pararan por aquí e lle deran a suscribir 447 persoas este ano. Grazas eternas a elas e agardo dupliquemos esa cifra no ano 2021. Este ano publicáronse na canle 111 vídeos, contando este. Grazas aos cais acadamos case 25.000 reproduccións. Boas cifras para nós. Este número de reproduccións levounos a rondar as 1.400 horas de visualización no ano, deixándonos máis preto que o ano pasado das 4.000 horas. Comezábamos resumindo o ano 2019 dende Madrid, por mor de que tiña guardia o día 31. Mas este ano, o repaso non vai ser de xaneiro a decembro, senón por orde do que máis vos gustou a vos. O que realmente o petou na Lobeira Today este ano foron os vídeos da lista das 50 do YouTube en galego, xa que tres deles son os vídeos que publicándose neste ano 2020 son os máis vistos da canle, aínda que están a perder fol, o mellor por actualizala cada mes. Porque como a di miña Lucía, máis do mesmo. Pero seguiremos a actualizalas, mais cun formato un pouquiño máis amigável e un pouquiño máis curto, non pasando dos 5 minutos. A visita a Richie Xia, o coleccionista de Dragon Ball, tamén foi dos vídeos máis vistos, como foi o videorrelato As Landras, ideado por Ana Lamas, finalista o mellor vídeo de youtubeiros, inesperadamente, en o que tiven o orgullo de participar na edición. O primeiro dos 41 xogos, sabes ou non, que foron publicados durante a cuarentena, a razón dun por día, foi outro dos éxitos da canle. E mesmo propiciaron que o programa Actualizadas, elaborado pola produtora Faro para a TVG, me entrevistase para un dos seus programas. O vídeo no que falábamos con Renate, copropietaria co seu marido do Kempel Club, un pub senlleiro de Brunsum, nos Países Baixos, foi outro dos máis vistos, así como o resumo do certame Pulpo e Carretera 2018, no que participei coa miña Harley vindo dende os Países Baixos. Unha aventura de fin de semana inesquecible. Si non o vistes, ide velo. Logo viría a explicación da sexualidade dos queixos de Arzúa, que aínda sendo o primeiro vídeo do ano, está nesta posición segundo os máis vistos. Tras unhas preguntas que vos fixen o ano pasado, comezando o ano, de que vos gustaría que fixera o vídeo, o amigo Castor no Instagram propuxo facer un vídeo analizando a sexualidade do queixo de Arzúa. E fixen isto. Tamén fixen unhas cantas entrevistas este ano, e das 43 que fixen diariamente no Instagram e publicadas de luns a venres aquí no YouTube, as máis vistas foron a dos Chichester, pai e fillo, americanos e galegofalantes, Marcos, persoa trala canle Telejaita, Óscar Rosende, o máis coñecido como Mar Nofler galego, Jasper, do grupo Nao Galiza, e a nosa ben querida dietista realista, da cala agardamos que cree unha canle de YouTube máis cedo que tarde. Aínda que xa vos digo que poidemos coñecer a moita máis xente e de moi bo grado. Grazas a todas e todos eles por participaren na primeira tempada do que acabou sendo as conversas de Lobeira, que comezaron sendo as sesións vermú, e voltarán as conversas. Menos seguidas, pero voltarán. Coñecestes a meu pai en dúas novas entregas de Cousas de Vellos. A curta trae, na que é protagonista a nosa Lina, a nosa cadela, foi outro dos vídeos máis vistos xunto co Así se fixo
desa mesma peza. O así se fixo, non ten desperdizo, mas a peza recoméndovola porque é moi entretida. Tamén vos contei todo o que me quixestes preguntar nun Preguntas e Respostas que gravei o día antes do confinamento de marzo. E seguindo a liña desordeada da canle, voltaron tamén as receitas nun minuto, só unha, concretamente os vegallos, unha sorte de garabanzos con setas, e faleivos dun cemiterio de guerra que había en Brunsum, nos Países Baixos, coa inestimable axuda de Luz de Té. E agora que? Voltarán moitas cousas, continuarán moitas outras, pero o tempo dirá. Porque calquera proposta que faga agora, visto as que fixen o ano pasado e non cumplín, vai ser errada. O que si vos aseguro que haberá moitos vídeos, quizáis non tantos como este ano que remata, mas tentarei seguir co meu obxectivo de crear contido a mansalva para esta rede cada día máis galega. Dicirvos que a Lobeira Today para este ano que entra tentará poñer moita luz sobre o YouTube galego, tan esquecido polos medios e tan descoñecido pola audiencia. De xeito que, para o ano que ven, a estas alturas, se alguén quere coñecer se existe algunha canle dunha temática determinada, poda pasar por aquí e averigualo. Nada máis! Agardo vos gustase este sinxelo e breve resumo do ano, moito máis curtiña, para os que tedes os relos e non queredes ver máis deste tempo. E como sempre digo, vémonos noutra, feliz ano novo e aperto!